Récord de participación no 7º Cross Ambiental Concello de Ordes e na terceira andaina Memorial Xosé Estevo. Preto de 600 participantes e atletas de todas as idades deronse cita no campo da Feira de Ordes, o que converte a esta edición na máis concorrida da súa historia. Unha cita que se conxugou coa solidaridade dos participantes, xa que todas e todos eles fixeron entrega de alimentos e produtos de primeira necesidade destinados ás familias máis necesitadas do municipio. O inicio da mesma estaba programada para as 6:15, coa carreira reservada para os prebenxamíns, que recorrerían unha distancia de 500 metros. Ganaría a proba Daniel García, sendo Aldara Ceide a primeira nena en meta. Os seguintes en saír serían os atletas da categoría sub-11, 1000 metros por diante para a treintena de participantes, sendo o primeiro en meta o atleta Iván Suárez, sendo Susana Amor do Club Atletismo Sada a vencedora en mulleres. Nada máis terminar a proba sub-11 tomarían a saída os da categoría sub-14 e sub-18, para os que se había programado unha distancia de 2000 metros. Vitoria clara para Iago Pazos, do Coruña Comarca, mentres que Adrián Núñez, do Atletismo 9 Moraña, se haría co primeiro posto na súa categoría. En mulleres, triunfo en sub-14 para Marta Vilas do Riazor, chegando a continuación a gañadora da categoría de sub-18, Patricia Viadel. A proba principal, prevista para as 6:30, reuniu nas inmediacións do campo da feira aos máis de 200 inscritos. Unha vez dado o disparo de saída, os atletas saíron dispostos a percorrer os aproximadamente 9.500 metros, dos que constaba este exixente circuito, cheo de subidas e baixadas e que transcorre por circuitos forestais. Vitorias en paliativos para Abel Barros do Atletismo 9 Moraña, seguido a case minuto e medio de Felipe Miguens do Atletismo Sada. José Antonio Abudín do Club Atletismo Sada completaría o podio masculino. Mulleres, triunfo para Susana Rial do Club Atletismo Boimorto, segundo posto para Raquel Vázquez, sendo terceira María José Grobas. A xornada remataría cos máis pequenos, os de categoría biberón, que puxeron punto final a esta 7ª edición do Cross Ambiental de Ordes.